Benvidos e benvidas ao Castro Tecnolóxico. Así é como nos referimos á Casa do Concello de Lalín. O Castro Tecnolóxico preside a urbanización do Regueiriño, un moderno espazo símbolo do crecemento do noso pobo. O concello atópase flanqueado pola Praza de Galicia, a Rúa Habana, a Rúa Caracas e a Avenida Xosé Cuiña, cunha ampla zona verde abrazando case todo o seu redor. Un edificio vanguardista, obra dos arquitectos Mansilla e Tuñón, gañadores do concurso internacional que no ano 2004 convocou o Concello para que a Casa Consistorial de Lalín fose sinal de identidade do noso pobo e unha referencia arquitectónica do século XXI a nivel mundial, como así o recoñecen os expertos. Na súa concepción aseméllase ás antigas edificacións castrexas propias da cultura celta que hai miles de anos poboou Galiza. Un edificio no que as formas circulares conforman tanto o interior como o exterior, a semellanza dos castros celtas que o converte nun espazo que flúe e conecta as distintas estancias no seu percorrido. Trátase dunha estrutura aberta que incide no diálogo co entorno, optando polo disperso fronte ao compacto, o transparente fronte ao opaco e o difuso fronte ao limitado. En definitiva, unha estrutura arquitectónica e social desxerarquizada. Inaugurouse en setembro de 2013, ano no que tamén resultou premiado na 12ª Bienal de Arquitectura e Urbanismo de España. A súa innegable beleza e orixinalidade fano merecedor de artigos en publicacións especializadas de primeiro nivel, louvando o seu deseño. A súa singularidade conforma unha edificación cun corpo principal de 2 plantas e soto coroado por un volume de 3 plantas de menor tamaño que elevan o edificio ata os 27 metros. A praza interior que dá acceso ao concello e que tamén o comunica cos arredores móstranos unha fermosa perspectiva mesmo antes de coñecer o seu interior e que nos presenta na fachada exterior acristalada un mosaico tonal que se transforma co paso das horas e os cambios de luz. Nada máis entrar na planta baixa apreciase a magnitude e singularidade da construción cun gran óculo central que comunica coa primeira planta. Nel recóllense os nomes de todas as parroquias do concello. Desde este espazo podemos transitar a calquera das oficinas e servizos municipais ata chegar á vistosa escaleira helicoidal que dá acceso á primeira planta. Xa nesta primeira planta de tamaño e distribución case simétrica á baixa, seguimos percibindo que o edificio se sustenta nos muros portantes curvos de formigón visto e nos elementos estruturais da fachada exterior, amosando a súa singularidade constructiva e facendo ver ao visitante a ausencia de columnas, o que facilita a confluencia e a continuidade espacial. Nesta planta, xunto coas diferentes oficinas, atópase o lugar máis nobre pola súa esencia e o seu deseño, o salón de plenos. A súa forma, a madeira que o recobre e o propio mobiliario deseñan un espazo único e inigualable xunto cos retratos dos alcaldes do século XX do noso concello. A segunda e terceira planta son de tamaño máis reducido, contan cunha distribución espacial semellante respectando a distribución circular das estancias que nos acompañan ao longo de todo o percorrido. O concello é coroado cunha planta de instalacións propias do edificio, onde na súa azotea contamos cun fantástico e improvisado miradoiro desde onde ollamos tanto os fermosos límites naturais do noso concello, Serra do Candán ou Monte Carrio, ata outros elementos de contrastada beleza como o paseo fluvial do río Pontiñas, o castro de Don Ramiro ou as incontables fragas e carballeiras que tecen un manto verde ao seu redor e que fan a Lalín un interior único.